os da mi hermana xa os quero. Lá em serviço. Son os cestos, a cesta é máis pequeniña. E ten unha asa. Sí. Estes son cestos, pero isto se termina. Non hai que nos faga, nin hai nada. Pero de onde viñeron estes cestos? Son os de sempre? Cuñado que tiñamos nós aquí, que morreu hai 3 anos, chamaban o cesteiro, e era que nos facía. Do cesteiro da Sariña? Sí, ese era cuñado noso. E el foi o autor destes cestos? No, isto xa era de vello, ele despois facía, pero os cestos son eras de máis de 100 anos. Non había plásticos de goma, non había... Só eran os cestos estes para vendimiar e as cestas, non había outra cousa. Ponemos outro, para ir a que teño que subir aí, non? No. E vendimaba moito. E vendimaba? Que estaba acostumbrada. Pois eu antes de tiro. Non, vendime non só, Teño 80 anos. E desde chaval pequeno, non tiñamos a ribeira que temos agora pola muller, pero xa tiñamos ribeira antiguamente arriba pola casa, e desde chaval pequeno sempre. Aquí convive, por un lado, a carretaxe na cesta e por outro teñen modernizado con raíles. Sí, sí, porque se non había que beixalas ao lombo desde arriba, que as beixábamos antes, e non hai xente agora para carretar. Entón o raíl é máis cómodo, mas non pasa un tanto traballo, se non teñen que dar na viña. Isto é por non deixar abandonada, bueno, se se traballa dá diñeiro. A familia e amigos, uns que lles vamos dispor nós, outros que nos veñen a nós, e así. Gustaríalle a vostede que estas novas xeracións que vemos por aquí, que creo que é o seu neto, que está traballando arreo aquí na vendima, cree que vai continuar con estes traballos? Porque parece que lle dá xeito. Sí, pero agora a maioría, o 90% non quere saber nada da terra. Hai que saberlas entender, as vellas non vale para todo o mundo, Nin carretera, nin nada, toda era a costa dos homes. E a onde iban estas uvas que saían daqui antigamente? Aí ao pueblo de Pincelo. Aí había as bodegas, cada un tiña a súa bodega, despois viñan os de Lugo buscar o viño, e todo era iso. E máis despois, para levar o viño, despois o levaban no encoro, nunha barca, a Belesar. Pero antes, desde Pincelo, arriba a carretera, a Sariña ou as Sequeiras, ao lombo domes ou dunhas bestas, dunhas piaras que as facían da perica dunha cabra. Tá. Sí. Así vai ben, Xa vai. Vai torcido. Non, é igual. Acabamos de ver en 10 minutos por que se chama viticultura heroica o que se fai aquí na Ribeira Sacra. Bueno, a viticultura heroica tampouco, o que pasa que, bueno, isto ven de tradición moi vellas, isto xa se acabou, o dos cestos acabouse, xa non nos hai que nos faga, e a xente nova non nos quere, porque tamén nos tens que saber coller algo, porque senón tamén te mancan. Entón, nacemos neso e bueno, seguimos tirando por iso pola comodidade, pero non porque a xente nova agora os queire, eso termínase. Bueno, pero vos algunha vantaxe lle vedes os cestos? O de vaciar, o de que as uvas non quecen, porque senón telas que botar en caixas tens que facer moitos viaxes para traer os mesmos kilos, entonces no cesto vacías, chegas ao trator e volve a vaciar, e é moito máis cómodo, é máis que nada é por iso, máis que aportar pola comodidade. Cantos kilos pode chegar a pesar o cesto este que levabas hoxe? Non sei, 70 ou... entre 70 e 80 kilos poden chegar a botar. A pendiente e o camiño todo é a costumbre e a inclinación que poña os pés. Según poñas a inclinación, teste máis ou menos. Entonces, eu levo aquí desde que era moi pequeno, que meus abuelos eran de Pincelo, e bueno, xa naces con eso e xa te vas criando e aprendes. A molida está feita dun saco con erva, un nudo que leva na traseira e ese nudo é para que o cesto asente ali e non se mova. E a erva é para que non te manque no lombo, senón acabará sangrando o lombo e o hueso este de aí de atrás.
Bomba! Hai moito lado. Vamos. Isto é unha tradición que quedou aí de abuelos e tamén chamar a deixalo. A ver, Onde está a... aquí. Toma, Xa está. espera. Vaya despacio. Son tradicións que veñen de vello e gústame as uvas, gústame a fruta e gústame ir con meu pai á ribeira. O máis difícil é lograr ter a cosecha e despois é fácil, na casa. Pero participas nas tarefas que se fan todo o ano na viña. Sí, en casi todas. E cal é a que máis te gusta? A vendimia. Si é a máis dura de todas. Bueno, porque estás de todo o ano e ves que tes a cosecha e todo. Todo que fixaches en todo o ano que lograches. está acostumada a vir botar o sulfato a levalo, é a primeira vez que Non sei, bueno, gustaríame seguir, non deixala a campo.